da Xunta de Galicia, reitora magnífica da Universidade de Santiago, para decir adeus. Creo na Universidade Pública concorreron neste proceso electoral, así que, por todo isto, utilizarei este... A Lei Orgánica 2/2023, o Estatuto de Autonomía de Galicia e os Estatutos da Universidade de Santiago de Compostela. Se así o facedes, que vos o premie, e senón, que vos o demande. E coa certeza de que contarei na miña tarefa Galicia reitores magníficos das universidades de Coruña e de Vigo, comparezo hoxe neste Salón Nobre de Fonseca coa Por suposto, felicitar a nova reitora e agradecerlle na parte, sequera tamén persoal, que me toca ter tido o luns pasado a enorme oportunidade que quedará para a historia nesta universidade 5 veces centenaria de presidir o Consello da Xunta de Galicia que aprobou o decreto que nomeaba a primeira reitora dunha universidade galega. Polo tanto, creo que hai moitos motivos para estar contentos hoxe, moitos motivos para esperanza, moitos motivos para facer proxeccións hacia o futuro, pero creo que esta circunstancia, que creo que todos e todas agardamos que non sexa a última, foi a primeira, despois de tanto tempo, que non sexa a última, para mí foi unha honra tamén